A empresa Traxa, que resultou adxudicataria do proxecto, iniciou estes días os traballos para a retirada do espigón existente no Peirao de Taragoña. Costas responde así a unha bella demanda da propia confraría, que solicitaba encarecidamente esta actuación, de cara á recuperación do ecosistema litoral nesa zona. Xa levamos moitos anos demandándolle xa no seu día ao jefe da demarcación de Costas a Rafael Emil, agora está Carlos Gil, agradecerlle aos dous este ímpetu que tuveron nestas obras, tanto neste puerto de Taragoña como no de Neixón, que era unha demanda que tiñamos como cofradía porque tapábanos as corrientes, cortábanos as corrientes que había nestas zonas e agora vemos cumplido polo menos algo que xa levamos tempo pedindo, como así tamén se demandou no seu día tamén, o malo que é algo moi complejo, é a T que temos en Rianxo tamén, pero bueno, eso xa é máis complejo porque estamos vendo que ese muelle que se fixo aí, unha é inútil e outra que está cortando moitas corrientes da zona. Segundo o patrón maior rianxeiro, a retirada da estrutura permitirá a oxigenación dos bancos marisqueiros, o que de seguro incidirá na mellora da produtividade desa concesión, unha das zonas de traballo máis empregada polo marisqueo a pé. Sí, é que estes bancos empezaron a deixar pouco a pouco, acabaron morrendo por completo, nos creemos que é por motivos das corrientes que está habendo, estes dous máis o que facían é cortar as corrientes que hai nestes dous ríos que temos aquí, no de Belusos, sobre todo, que é o máis grande. E despois o que fai é acumular moita máis fango na zona todo, non deixa correr tanta agua, acumula máis fango nas zonas marisqueiras, o que fai que deixe improdutivo os bancos. Segundo explicou o patrón maior, as obras estarán finalizadas xa este verán, previsiblemente no mes de xullo.